Os galegos estamos de parabéns polo nacemento do Colexio Oficial de Dietistas Nutricionistas de Galicia. Os alumnos do grao de Nutrición Humana e Dietética da Facultade de Ciencias de Lugo saudamos a creación do Colexio Oficial, que terá un papel decisivo para o futuro da nosa profesión. O vídeo que vos presentamos é a nosa achega neste momento de ledicia. Nel reflectimos as reflexións de alumnos, exalumnos e profesores sobre a figura do dietista nutricionista. Facémolo a través da asociación Adinu Galicia. Para mí es una persona que controla todo tipo de normas o el buen saber de la utilización de los alimentos para conseguir a lo mejor un nivel de salud mayor o ya sea para enfocarlo hacia el deporte o hacia otras actividades. Eu levo toda a vida, desde que son pequeno, facendo deportes, desde os 3 anos, tanto artes marciales como baloncesto, xoguei o voleibol, xoguei o balonmano, agora teño unha escola de danza. Eu levo toda a vida un pouco mirando na miña familia pola dieta, porque xa teño diabéticos na familia, teño un celíaco tamén, entón eu opino que somos o que comemos. Entón, por que cando nos facemos unha ferida, caemos ao chan, vamos ao hospital e hai un médico que nos trata esa ferida, non hai ninguén que nos ensine a comer ben, a que temos que comer, a que podemos e non podemos comer. Non todo o mundo somos iguales. Eu creo que é moi importante dirixir a xente e comunicarlle as pautas de alimentación, máis solo a obesidade, a diabetes, o colesterol e todas esas cousas. Evitaría graves problemas no futuro. Eu creo que ainda máis ahorraríase. A gente está moito por la dieta mediterránea e claro, eso es sanísimo. Y claro, todos tomamos conciencia de que, y según van pasando los años, más todavía. Yo como bailarín y profesor de bailarines lo enfocaría sobre todo a aumentar el nivel deportivo. Sé claramente que con una buena alimentación se puede conseguir un alto rendimiento en deporte y así obtener unos mejores resultados en competición. Hai xente que come e hai xente que se alimenta. A min gústame comer. Moita xente simplemente se alimenta para poder sobrevivir e eso non creo que sexa bo. O ideal sería eso. Lo que pasa que aquí non se dai esa faceta. Cada un va ao seu e nada máis. Pero sí, desde logo que o ideal sería que entre todos podésemos traballar xuntos. Non estamos no mellor sitio. Galicia non... En Galicia temos unha cultura moito de comer ben e tal. Mais aquí en Lugo, co tema das tapas, co tema ese, cuestión de salir, cuestión de cerveceo, cuestión de tapeo e tal, considero que hai que poñer moita cabeza para facer vida social e dieta ao mesmo tempo, pero bueno, que tamén hai moito hoxe de xente que quere e o consigue. Eu non, desde logo que eu non. Empezamos a dar clase aquí, incluso en algúns casos descoñecendo bastante o que era as materias relacionadas ca nutrición, tivemos que facer unha formación importante antes. Como en todas as carreiras que inician, pois ao principio sempre houve algún problema de coordinación e de desenrolo de clases prácticas que non estaban montadas e houve que facer un esforzo importante, pero creo que pasados os primeiros 2 anos que quizás foron un pouco máis complicados, pois agora funciona con relativa normalidade e creo que bastante ben. Creo que neste caso a nutrición está moi complementada con enfermería, con cuidados ao paciente. Entonces decanteime por aí, era unha titulación nova que se iba a realizar aquí en Lugo, eu nese momento vivía aquí en Lugo e digamos que foi sinxelo tirar por ese camiño. Despois dos 4 anos no grado, creo que tiven unha visión un pouco máis completa acerca de cuidados ao paciente, por suposto tirar, como decía, pola rama da investigación, que no seu momento a primeira titulación quizás tiña o peor acceso. Que pediría? Pois unhas instalacións máis punteiras en un mellor equipamento no que se refiere a materias máis relacionadas ca nutrición clínica e que se destinaran por parte da universidade máis recursos ás clases prácticas nas que actualmente temos poucos recursos e tampouco podemos facer maxia, non? Co que temos que aproveitalo moi ben e normalmente os alumnos suelen gustarlle máis as clases prácticas que as teóricas porque interaccionan máis ca
ca xente co instrumental, pois estamos un pouco limitados nese sentido. Dedícome á nutrición clínica e, sobre todo, trato enfermedades cardiovasculares como diabetes, hipercolesterolemia, tensión. Ao principio costaba un pouco máis, pero xa ven que existimos e xa empezan a acudir, sobre todo, xente con patoloxías. Vamos polos colexios, sobre todo, pois, para enseñarlles unha alimentación equilibrada e saudable. A educación nutricional, dende o meu punto de vista, é fundamental, xa que os hábitos deben formarse dende moi pequenos, polo tanto é importante saber que temos que facer para facerlo ben, e aí o nutricionista eu penso que é prioritario. Los nutricionistas tienen conocimientos de ambas especialidades, tanto de nutrición humana como de tecnología de alimentos, por lo cual están muy preparados para trabajar en empresas alimentarias para el desarrollo de estos nuevos alimentos y la mejora de los ya existentes. Empecé a ver o grado por internet, debido a que acabei o ciclo superior de dietética e nutrición, gustoume e decidí continuar os estudios. Siempre me han gustado las carreras que tienen que ver con ciencias y descubrí, o sea, me puse a investigar y tal, y descubrí nutrición y me llamó muchísimo la atención, sobre todo por cómo están compuestos los alimentos y qué hacen en el organismo. Vi que era un campo moi amplio por descubrir, por avanzar. As movilizacións que estamos facendo, sobre todo este ano, coa asociación, coa formación do colexio, penso que é moi importante para nós, que temos que seguir avanzando e traballando xuntos para poder facernos grandes, non, neste campo da saúde. Normalmente las personas piensan que nutrición es nada más cuando estás adelgazando, es lo que la mayoría de las personas piensan. Y es como un hábito, en verdad. O sea, comer sano es un hábito, no es nada más cuando vas a adelgazar o cuando estás enfermo que tienes que cambiar. Entonces son cosas que las personas tienen que saber y es la idea de que los nutricionistas se los demos a conocer, pues. Sí, sobre todo en cambios como pode afectar unha dieta no corpo, os cambios que pode sufrir mediante simplemente cambio de hábitos a hora de comer. A verdade é que sí, é un campo bastante amplio e se pode dar moito de sí. Estou facendo as prácticas no laboratorio de higiene, de veterinaria, e estou, intentando, facendo un tema de investigación de como influye na microbiota humana, alimentación, e a verdade é que é moi interesante. Gustaríame seguir nesta línea, nesta rama. Ahora mismo eu estou traballando ca microbiota intestinal, nutrigenética e nutrigenómica. Creo que é un factor moi importante na nutrición que podemos modificar e que é moi importante en moitas patoloxías. Quizás é unha rama moi pouco coñecida da nutrición e ademais tamén veo moito higiene en alimentos, vemos que podemos traballar en industrias, que podemos traballar en moitos laboratorios. Seguro que a nutrición é moito máis que eso, que abre moitos máis campos do que a xente cree, que aparte de que é unha boa alternativa terapéutica, porque moitos dos problemas que temos poderían paliarse un pouco tamén mediante modificacións na alimentación, eu creo que tamén vai máis alá e que podemos chegar incluso a tratar ou a investigar problemas nutricionales noutras áreas, noutros países subdesarrollados, onde a desnutrición é moito máis evidente, e creo que temos un papel moi importante, pero que aínda está por descubrir. Si que deberíamos intentar, agora que a creación do colexio oficial, intentar loitar, primeiro por desfacer eses mitos que hai a hora da alimentación do deporte, en segundo lugar, intentar discriminar o máximo posible a ese colectivo de persoas que se creen especialistas na nutrición, para nada o son, incluso podendo causar lesións nos mesmos deportistas. Debemos potenciar máis a figura do dietista nutricionista dentro da ciudadanía e poder tamén darnos a conocer, porque, por desgracia, todavía hai xente que desconoce, tanto a nivel de institución ou a nivel profesional, cal é a nosa labor. Como membro da Asociación Adinu Galicia realizamos hoxe este vídeo para ver un pouco cal era o panorama actual da nosa futura profesión, tanto na calle, a nivel de estudiantado, de profesorado e de algúns outros profesionais que se prestaron a axudarnos. Adinu Galicia é unha asociación formada por os estudiantes desta carrera
para poder complementar aquella formación que nos falta. Pertenecer a este tipo de colectivos é importante porque a unión fai a forza, ves que traballas con xente, colaboras con xente que ten as mesmas motivacións que a ti, que che poden aportar un montón de cousas, que teñen ideas e iniciativas, é unha maneira máis de sentirse xa parte da nutrición, do campo de nutrición, dende que estás estudiando. La gente piensa que un nutricionista no hace más que dietas y que lo único que vale la pena es la palabra de un médico, y que nosotros, esta DINU Galicia, y también seguramente será con el colegio y con la facultad, queremos hacer que esa imagen no sea sobre esa, la del dietista nutricionista, y queremos nosotros reforzar que el dietista nutricionista tiene las competencias para poder hacer mucho más que una dieta.